Un día, hai xa moitos meses, chegou á Deputación da Coruña o actor Mateo Franco cunha singular proposta. Non pedía apoio para un proxecto persoal, para a produción dunha obra ou para buscar un espazo escénico para un novo proxecto. Mateo presentábase como un dos beneficiarios das bolsas de estudos artísticos da Diputación e ofrecía, en certa medida, devolver algo do que recibira. Quería, segundo nos comentou, que o extraordinario actor, escritor e director norteamericano John Strasberg viñese transmitir os seus coñecementos a actores e actrices da escena galega que non poden acudir ao seu prestixioso centro de formación. Encantounos a idea, mais, se me permiten, gustounos máis a filosofía, o interese en que o que foi o seu mestre viñese ao Teatro Colón a transmitirnos a súa experiencia e o seu método. A ocasión era única, unha oportunidade de especial interese para que moitas persoas do teatro tivesen a experiencia que Mateo Franco vivira no seu proceso de formación con Strasberg. Boas tardes e benvidos a esta proxección de Accidentalmente a Propósito, unha película que fala sobre o proceso dos actores, o proceso creativo de John Strasberg, que está aquí con nós, e despois teremos un pequeno coloquio. Hoxe ía presentar José Manuel Sande, concelleiro de Cultura, pero desgraciadamente non pode estar con nós, así que vou ler unhas palabras que escribiu para o evento. Este proxecto realizouse grazas ao apoio institucional da Deputación e do Concello de A Coruña. Estamos moi agradecidos de ter a John Strasberg na cidade e de poder presentar esta incrible película que indaga nos misterios da creatividade e no proceso de creación dos actores. Esta actividade encádrase no obradoiro de actuación que está a impartir John Strasberg no Teatro Colón. En 2011 viniste invitado por Álvaro de Vara, a quien echamos mucho de menos en la vida cultural de la ciudad, y por Amelia Álvarez también. Fue donde nos conocimos. Y yo te dije que quería ser actor. Entonces me preguntaste si yo quería sufrir. Entonces yo ahora, que he sufrido ya mucho, te pregunto cuál es la importancia del sufrimiento en el proceso de aprendizaje de un actor. Yo no creo que hay algo vale la pena que no es duro. Y entonces uno tiene que saber que va a sufrir. Lo que realmente tiene que aprender es reconocer la diferencia entre buen sufrimiento y mal sufrimiento. Eso es difícil de explicar, pero generalmente, para mí, buen sufrimiento es cuando uno está sufriendo intentando hacer lo que sueñan hacer, y mal sufrimiento es cuando no intentan. Mi padre me decía: "Johnny, sueña un poco menos". Si yo escuchaba a él, yo no voy a estar aquí haciendo lo que hago. Y no entiendo, él era un gran maestro, pero tenía miedo de cosas que él no podía explicar en una manera como racional. Entonces rechazaba algo que él creía que era místico. Y yo no soy místico, pero hay cosas que pasan en el mundo que uno no se puede explicar mecánicamente. Como un pintor sabe si está pintando el cuadro que quiere. Hay algo que pasa, que vive. Y cuando uno va a un museo, me quedé alucinado porque uno puede volver de ver un cuadro cientos de veces y cada vez es un poco distinto. Es como algo del artista está dejado en el cuadro. No sé cómo uno haga eso, pero tiene vida. Y hay otra que es correcto, pero no tiene vida. Yo, por ejemplo, Canción, para mí, define toda la técnica. La técnica que un actor tiene que aprender depende de cuánto imaginación tiene y su capacidad de enfocar. Y toda la técnica que tiene que aprender depende de eso. Y yo trabajo individualmente con cada uno. Y yo creo que cualquier escritor de teatro bueno es un poeta escondido. Por la cosa de tener Stanislavski, mi padre, antes de mí, que en un momento determinado yo empecé a ver, ellos querían explicar todo y eran brillantes, pero quería tener todo ordenado. Y el problema con eso es que da a la gente la idea que hay una receta por crear una obra de arte. Y hay mucha gente que puede ir a Bellas Artes y pueden aprender una técnica, pero no es para decir que son artistas. Pueden tener algo artístico. Queremos darlle as gracias á Deputación, ao Concello e ao Teatro por permitir o privilexio que é para nós tener a John na cidade. Ver esta película, supoño que, bueno, moitos de vós sodes actores ou directores, outros non. Creo que para todo o mundo ver esta película é algo fantástico. Para as persoas que estamos relacionadas co teatro, un regalo. Foi sen dúbida unha iniciativa interesantísima que fixo que este espazo escénico, este lugar de exhibición, se presentase como espazo de debate e reflexión. Como Strasberg defende o seu proceso orgánico, nós queremos que o teatro sexa un ser vivo, mutante, flexible e con múltiples caras, como a que ofrece hoxe esta convocatoria de encontro aberto con Strasberg. Temos a fortuna de que pasase por este Teatro Colón da Coruña un dos xenios de interpretación mundial. Unha fonte de sabedoría que deixará pegada en quen tivo a sorte de compartir aulas estas 2 semanas. Péchase hoxe a estadía de Strasberg na Coruña e desexamos que este tempo compartido fose de proveito para todas as persoas que partillaron a experiencia. Grazas a todas as persoas participantes, en especial a Mateo Franco e ao propio John Strasberg. Prezado profesor, as nosas portas fican abertas para cando quixese regresar.